Outes acolle a segunda regata do cuarto circuito de piragüismo de Deputación da Coruña. Nel participan máis de 250 competidores de entre 6 e 16 anos. O domingo 22 de xuño, a partir das 10 da mañá, Outes será o escenario no que se desenvolva a segunda das 5 regatas do cuarto circuito de piragüismo en augas tranquilas da Deputación da Coruña, competición que se celebrará ao longo do verán en distintos concellos da provincia. Miño, Ames e Narón acollerán as seguintes xornadas dun circuito que promove o deporte base, os hábitos saudables e a posta en valor dos ríos e das paisaxes da Coruña. A competición, organizada en colaboración coa Federación Galega de Piragüismo, reunirá en Outes a 253 rapaces e rapazas de entre 6 e 16 anos das categorías prebenxamín, benxamín, alevín infantil e cadete, tanto en embarcacións individuais como andobres. As probas celebraránse en circuitos adaptados en augas tranquilas e baixo estritas medidas de seguridade, cun percorrido de entre 1.500 e 3.000 metros segundo a categoría. O deputado tamén salientou que a inclusión ten un papel destacado neste circuito, que conta con categorías específicas para deportistas con diversidade funcional, para canoa. Os clubs participantes competirán por medallas individuais e por trofeos por equipos en cada xornada, e por unha clasificación final ao remate das 5 regatas. O circuito reparte premios en material deportivo e supón tamén un impulso para a economía local dos municipios sede, grazas ao turismo deportivo. O deputado de Deportes participará na entrega de premios fixada a partir da 1:15 da tarde.